Benvidos a todos y a todas a un nuevo programa de Cinefilia. Este venres inaugúrase una nova edición do OUF. Imos a recorrer brevemente a súa historia e a ver algunas das actividades que xa están programadas. O 4 de novembro de 1996 inaugurouse a primeira edición do Ourense Film Festival. O certamen naceu impulsado polo realizador e produtor Eloy Lozano e tiña como antepasados de referencia as xornadas de cine de Ourense dos 70 e a Xosviga de Carballiño dos 80. O desexo de Lozano era o de asentar en Galicia un festival de cinema independente, que daquela chamábase OFF. Ao mesmo tempo, quería dar valor ao audiovisual galego e que o festival fose un espazo de referencia do sector en Galicia. Ao longo das primeiras 4 edicións, o festival tivo como responsables a Eloy Lozano, a Luis Rivas Villanueva e a Beatriz Fernández Anguiano. Naquelas edicións, José Luis Castro de Paz foi o coordinador dunha serie de publicacións sobre personalidades do mundo do cinema. As calpurnias, deseñadas polo escultor Manuel Buciños, foron os premios que se entregaron a partir do segundo ano. Despois de que Eloy Lozano dimitiu do seu cargo como director do festival, o certamen viviu constantes fluctuacións na súa liña estratéxica, así como fases alternas de encontros e desencontros co goberno local, pero mantendo sempre unha continuidade na súa celebración. Incluso o ano pasado, nunha edición marcada, eso sí, polas restricións da pandemia. O Ourense Film Festival é o certamen de carácter competitivo máis antigo de Galicia. Máis de 140 países de 5 continentes participaron ao longo da historia do OUF. Polo OUF pasaron, entre outros, José Luis Guerín, Elías Querejeta, Imanol Arias, Luis García Berlanga, Moncho Armendáriz, Javier Bardem, Mariano Liñás, Janet Muñoz e José Luis Cuerda. Cuerda, ademais, recibiu unha homenaxe póstuma na edición do ano pasado. O 24 de setembro inaugurárase unha nova edición do OUF, a número 26. Malencolía, de Alfonso Zarauza, será a película de abertura. O filme, protagonizado por Melania Cruz e Xulio Abonjo, rodouse este ano na provincia de Ourense, nos concellos de Boborás, o Irixo e o Carballiño. A proxección terá lugar este venres, ás 20:30, no Auditorio Municipal. O filme de clausura, programado para o venres 1 de outubro, será Life is Life, de Dani de la Torre, unha homenaxe ao cine juvenil dos 80, gravado na Ribeira Sacra. ¿Te vais a buscar la flor? Creí que tienes razón, que el rollo ese de la planta, que cura. Es un momento mágico y que solo sucede una vez al año. Ata o 2 de outubro poderemos disfrutar unha vez máis do OUF. Teremos 71 películas repartidas entre as longametraxes e as curtametraxes en concurso e os ciclos temáticos Inédito en Ourense, Panorama Galicia, Cine Auga, Cine e Literatura, Cine Familiar, Cine Xacobeo e o Centenario Berlanga. A este hombre, ni malo ni bueno, ni mejor ni peor que otros, los imponderables de la vida le han puesto ante la trágica misión de convertirse en verdugo. La cosa empezó así. Nestos días tamén podemos visitar a exposición Atención, rodamos en Ourense, onde se fai un repaso das películas que tiveron Ourense e provincia como plató principal. A pretensión que se tiña é poñer en valor o pasado e o presente de Ourense con relación ao cine. É dicir, aquí de saber un montón de longametraxes, aí está a relación toda completa, tendrá detrás. Nos últimos anos o ritmo é intenso. É a primeira vez que eu saiba a nivel do Estado español e, por suposto, a nivel galego, que se pon en valor o que aporta unha provincia desde o punto de vista patrimonial, histórico, paisaxístico, sociolóxico, de costumes ao cine, non? En este espazo, coa coordinación
Soselois e, por suposto, co apoio, neste caso, de Manuel Baltar da Diputación, porque topou a idea con moitísimo entusiasmo, pois creo que aportamos aos ourensáns unhas curiosidades e, sobre todo, moi ameno, non? Aquí hai, desde logo, moitísimo traballo metido, non só falo do coordinador, do montador da exposición Soselois, sino moitísimo traballo en todos os equipos humanos, artísticos e técnicos que durante estes anos precederon. Agora nos queda por diante unha semana onde o protagonista na cidade será o cinema. Desde Cinefilia desexámosvos buone visioni. Un dos filmes que se presenterà este ano no OUF será O Gran Camiño, un filme documental dirigido por Raúl García e Alba Prol. Entrevistamos a Raúl García en xuño, en ocasión da estrea do documental en cines. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o prazer de ter connosco o realizador, produtor celanovés, Raúl García. Que tal, Raúl? Benvido a Cinefilia. Moitas gracias, Simone. Moi ben. Encantado de estar aquí contigo. E nós tamén contigo. Ademais, ti estás aquí, sobre todo, porque vas a estrear aí dentro de pouco, este fin de semana, un documental que codirixiste con Alba Prol, O Gran Camiño. Como te sientes? Pois, sabes como cando os nenos lle compran a primeira bicicleta? Pois igual, porque este documental, O Gran Camiño, é un proxecto que levamos 2 anos traballando moito. É un documental que en principio foi deseñado para estar en televisións, en plataformas, pero non contábamos con ir a cines. E agora, pois, por as circunstancias, porque está gustando tamén en festivais por aí fora e tal, pois... Sí, está recibindo varios premios polo mundo, non? Sí, estamos... Creo que xa levamos 25 seleccións en festivais, que é moito para o que contábamos, 11 premios agora mesmo, e a ver se evoluciona e se hai algún máis. Entonces, grazas a eso, pois, ofreceronnos Super 8, a distribuidora, de estrear en cines, e o 25 arrancamos en cines en Madrid, o 23 estrea Premier en Madrid tamén, e o 25 xa empezamos por todas as salas de España, progresivamente, pouco a pouco, porque evidentemente non saímos con moitísimas copias, entonces nas nosas redes pois xa iremos comunicando cando chega tamén a Galicia. Sí, ademais distribuir un documental o día de hoxe é moi complicado, entón tamén parabéns por chegar ás salas de cine con documental. É un premio, sí, para nós é un premio. Este documental recorre os camiños máis importantes do mundo ou algún deles, non? Imagino que a selección destes camiños, co Camiño de Santiago tamén como de fondo como referencia, foi complicado, non? Escoller, como foi o proceso nese sentido? A ver, o documental parte do Camiño de Santiago porque onde é o principio e o final. Diríamos que é como unha road movie, non? Sí. De arrancamos no mesmo lugar, ou un viaxe do heroe, aínda que nós non somos heroes, non? Un viaxe onde o heroe parte do seu lugar de confort, o lugar de confort é Santiago, que é onde vivimos nós, os directores, Alba e máis eu, que somos os directores, pero ao mesmo tempo tamén somos o fío condutor da historia, non? Saímos de aí e viaxamos polo mundo para volver en ese proceso, pois intentar aprender algo da vida, non? Aprender algo da xente que te encontras neses camiños, porque os camiños non son máis que unha disculpa para contar historias da xente que hai en torno a eses camiños. A selección, era moi difícil seleccionar, ademais do Camiño de Santiago, 3 camiños que fosen os máis importantes do mundo. Pero sí que tiñamos unhas claves, e as claves en base ao Camiño de Santiago, que é un camiño, por unha parte espiritual, evidentemente, un camiño natural tamén, un camiño cultural, pois queríamos, e un camiño de naturaleza, non? Entón, o que queríamos é buscar algúns camiños que fosen especificamente de cada unha destas vertentes. Entón, fomos, o primeiro dos camiños é o Pacific Crest Trail, que cruza desde México ata Canadá, son 4.000 e pico kilómetros, unha barbaridade, solo para hikers, para camiñantes experimentados. Ese camiño é especificamente natural, totalmente natural, de ir por a natureza, por alta montaña, tes que estar preparado. Entón, ese é o camiño natural. O camiño Inca, o que vai a Machu Picchu, é un camiño
esencialmente cultural, porque é un camiño pois, que fala da civilización inca, tamén tocamos moito o tema dos indígenas e da vida da xente que está en torno a ese camiño, e despois o camiño Kumano Kodo en Xapón é un camiño moi espiritual, moi de templos, moi deses templos vermellos de espiritualidade, de moita xente maior que está facendo ese camiño incluso para prepararse para na última etapa da súa vida. Entonces, buscábamos esas tres vertentes, a espiritual, a natural e a cultural, e o Camiño de Santiago é un pouco que reúne, reúne as tres cousas. E como foi o proceso de rodaxe? Concentraste a rodaxe en cada camiño, logo decidiste despois na montaxe como construir a historia, ou tiñades xa máis ou menos un guión antes de salir de viaxe? Foi difícil o feito de decidir, e iso foi o proceso de grabación, edición, foi un proceso en sí que tamén nos ensinou a como acabar montando isto, pero era difícil decidir se o que íbamos a facer era o Camiño de Santiago como un fío conductor e flashbacks cara atrás a distintos camiños, ou facer os camiños linealmente, que directamente empece o primeiro o americano e despois pase a outro e a outro. Era complicado e entonces ao final optamos por un termo intermedio que basicamente é o que che contei antes, de que unha viaxe do heroe, onde os protagonistas parten do Camiño de Santiago, viaxan circularmente desde o Atlántico para o outro lado e chegan outra vez por Europa a Santiago. E camiñastes de verdade moito tamén? Camiñamos moitísimo, sí, camiñamos moitísimo. Evidentemente, aínda que non somos a cara, a imaxe do documental, e parece que somos tamén nós o fío condutor, os que contamos a historia, pois parece que somos nós solos os que vamos, e non vamos nós solos, porque é imposible, non? Entonces tiñamos apoio, tiñamos equipos de apoio con producción, tiñamos xente que levaba o dron, equipo de grabación, non? Pero decidimos facelos para experimentar de verdade o que supoñía. Non podíamos gravar 6 meses, que é o que leva o Pacific Crest Trail en Estados Unidos, camiñalo enteiro. Entonces decidimos facer un camiño que é o primitivo, que é o camiño de John Muir, que empeza en Yosemite, no Parque Nacional, e vai cara ao sur. Son moitos kilómetros que camiñamos, moitísimos, poden ser 400 kilómetros ou así, moitos kilómetros. O Camiño Inca é obrigatorio, non tes outra opción. Se queres gravalo, sexa o equipo que sexa, xa sexamos nós, sexa a BBC, ten que facelo andando porque non hai ningún medio de transporte posible, entonces había que facelo e levábamos porteadores que levaban un equipo, mal de altura, bueno, había que ir pouco a pouco para evitar o mal de altura que sufrimos nas nosas carnes, e así. Entonces fomos facendo os camiños enteiros, non, pero fomos facendo etapas dos camiños e camiñamos moito, non sei, moitísimo, moitísimo. E rodastes moito tamén, imagino a cantidade de imaxe que despois hubo que seleccionar e renunciar tamén, porque o cine moitas veces dicen que é a arte da renuncia, non? Imagino, no montaxe. É que o peligro era, primeiro, xa tiñamos un hándicap. Nestes camiños no que estás illado de todo durante a mellor unha semana, tes que cargar con un montón de baterías, tes que cargar con tarxetas para gravar, tes que cargar con todo. E tes que medirte, porque se gravas demais, pode que se che acabe no momento en que necesitas máis, porque tes unha entrevista maravillosa que non... Porque as entrevistas son... Ti sabelo ben, as entrevistas é o que máis tempo leva, non? Entón, había que medirse as tarxetas, había que medir as baterías, a carga das baterías e todo iso. Pero aínda así gravamos unha barbaridade. O sea, horas e horas de brutos, tantas que cando a distribuidora que nos propuso facer isto, convertilo nunha serie en donde cada camiño fose unha serie, nos preguntou: credes que podemos volver outra vez a rodar a eses camiños para convertir este documental, que son 80 minutos, nunha serie? E dixemos, é que non hai que volver a rodar nada. Xa hai material para facer capítulos de 52 minutos de sobra. Sí, sí. E a verdade que sí que... Eso pasa nos documentais moitas veces. E que tipo de cámaras utilizastes para o camiño? Algo que fora cómodo a vez e tamén eficiente, non? Efectivamente, o tema das cámaras,
como tes que cargar con elas, pois usamos variedade de cámaras. Xa che digo, desde Red One, que hai cámara Red One nos sitios onde podíamos permitirnos ir co equipo en coche a localizar, pois, a Los Ángeles para localizar Estados Unidos, Red One, porque aí podes usalo, non hai ningún problema, son cámaras pesadas, requiren máis, pero vas en coche, non hai problema. Pero despois, cando tes que cargar con elas, non te podes levar un equipo de Red One ás costas. Entonces, usamos, por exemplo, a Blackmagic, a Pocket Cinema cámara de 6K, que dá unha resolución brutal, grabando en archivos RAW, en cine. Usamos tamén a Sony A7S3, no último que fixemos, que acababa de salir e recén a compramos porque en condicións de baixa luz é moi unha maravilla. É unha pasada. Bueno, e despois tamén as cámaras do dron, os drones teñen cámaras pequenas, pero funcionan ben, se non teñen baixas luces e tal. Hai moita mestura de cámaras, pero pensamos que ao final non se nota moito esa diferencia de textura cando falas de velo o documental en cines. Ti tes moita experiencia, bastante experiencia, xa traballaches en distintos programas como realizador, como montador, como guionista, tamén en algúns programas máis recén da Televisión de Galicia, eu penso en Anacos de Vida ou Cos pés na terra, por exemplo. No? Imagino que todas esas experiencias te aportaron, no? A hora de realizar este documental, no? Un pouco máis ambicioso, quizáis. Sí, por exemplo, en Anacos de Vida, que precisamente Alba Prol, a codirectora do documental e a presentadora, xunto con Asael Álvarez, que é tamén o produtor, pois que vino aquí no Plato de Cinefilia, entrevistado hai 2 meses, máis ou menos. Pois a ser o produtor, tamén é o condutor do programa e un pouco o creador do programa. Pois nese programa xa estás rodado e o que necesitaban basicamente era pois esa experiencia que tes de facer moitos programas do estilo para sacalo adiante. Era un programa novo, entonces había que sacalo adiante de alguna maneira sin que fose eso que dices ti, de gravar miles de horas, non? Entonces había que estructuralo ben para poder rodar nunha semana cada capítulo e cousas así, que foi un pouco a miña función nese sentido, de tamén editar, ver por onde iban os tiros. Con respecto a Cos pés na terra, é un programa que me chamaron, pero xa estaba moi rodado, xa levaba moitos anos en antena, pero me dixeron se quería contribuir, se darlle un aire novo a algúns capítulos e tal, e podía nese momento, entonces pois aportei o que pude. Hai un proxecto tamén que fixaches aquí en Ourense, que eu lembro, un proxecto de hai 8 ou 9 anos máis ou menos pasaron xa, que é el Quid, no? Unha webserie que se grabou aquí, eu creo que foi unha das primeiras webseries que se gravaron en Galicia, no? Nesos anos. Por lo menos foi a primeira ourensana, creo. Sí. Que recordos tes desta experiencia? Eso foi un regaliño, unha cousa maravillosa que nos pasou. El Quid foi, recordo con moitísimo cariño, porque foi como si tiveses 16 anos e te vas de campamento de cine a facer unha rodaxe onde ninguén cobraba nada, todo era voluntariamente, todos estábamos por facer algo que nos gustaba, sin ningún tipo de pretensión de vendelo a ningún sitio nin nada, era facer unha webserie. Tes razón, non sei se sería a primeira, pero sí que é certo que daquela época era das primeiras webseries que se facían, con Bruno Nieto, que era o codirector, e o equipo maravilloso de moita xente que estivo colaborando. Ti tamén andarías por ali algún día, algunha vez. O sea, foi como xuntarse moitísima xente que nos gusta o audiovisual e facer, pois, unha homenaxe ao cine que nos gustaba, o cine negro. Era en branco e negro, era unha locura nesta época e tal, e foi moi bonito. E en que proxectos estás a traballar agora? Ahora, aparte la distribución, que imagino que esto xa te está envolvendo por completo o día a día, ¿no? Sí, agora mesmo, por suposto, totalmente focalizados en intentar que a xente acuda aos cines, a ver se somos unha produtora pequeniñas, o documental non pode competir cunha superproducción de Hollywood, evidentemente en cines, entonces o que estamos intentando é que se a xente se anime a ir ás salas, a ver se nos mantemos por lo menos unha semaniña en cada sitio e así, sería maravilloso, non? Pero máis alá diso, este proxecto
convertiuse nunha serie. E esa serie, grazas a unha distribuidora que se chama Off the Fence, que é unha distribuidora londinense, que nos está intentando mover en plataformas, pois nos dixeron, convertido en serie. E entonces, a partir de aí, dixemos, vale, pois cada capítulo unha serie, e o que estamos facendo é xa empezando a facer research e grabacións dos seguintes capítulos. De feito, fai moi pouquiño tempo que acabamos de chegar de Turquía para facer unha ruta ali, que se chama Ruta Alicia, que tamén, según, creo que é o New York Times ou Times, que adique unha das rutas mellores do mundo. E estamos con iso. Pois parabéns unha vez máis e moitas grazas por estar connosco, que segades de camiño con moitos éxitos e cando queredes, xa con Alba tamén, máis adiante, voltar aquí ao plató de Cinefilia para conversar de novo todos xuntos. Gracias a ti, Simone, grazas e noraboa por o superprograma que tes, por ese mestre Mateo supermerecido e todo. Graciñas. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, cando empezará oficialmente a nova tempada de Cinefilia. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!